Bo día a todos e a todas. Comezamos, entón, nesta rolda de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno, previa ao pleno ordinario do mes de maio, último venres de mes, e donde acabamos de aprobar a mobilización de 4,3 millóns de euros en moitos e diversos asuntos que vos paso a detallar a continuación. Aprobamos un convenio coa Universidade de Vigo para conceder axudas para a mobilidade do alumnado con 100.000 euros. Aprobamos a adxudicación das obras aos concellos de menos de 20.000 habitantes para avanzar na igualdade cun reparto de 200.000 euros. Máis de 450.000 euros que se van destinar á realización de obras no centro Príncipe Felipe. E 3,4 millóns de euros para investimento nos concellos. 700.000 en achegas do Plan Máis Provincia, 275.000 do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas e máis de 2,4 millóns de euros no convenio co Concello de Pontevedra para financiar as obras da Rúa Rosalía de Castro. Comezamos e facémolo falando de mocidade, porque aprobamos un novo convenio coa Universidade de Vigo por 100.000 euros para conceder axudas complementarias aos programa Erasmus+. Trátase de 100 bolsas dun importe de 1.000 euros cada unha, que servirán para completar as axudas da mobilidade que reciben os universitarios da provincia. O noso obxectivo é que a mocidade, o PIAR da provincia, sexa a mellor preparada da historia, que adquira todos os coñecementos e destrezas posibles nas súas andainas no estranxeiro e atopen ao seu regreso aquí, á provincia de Pontevedra, un territorio próspero onde levalas a cabo. Comenzaba falando de recursos para cos concellos, no resume, e empezamos ca primeira das achegas, porque destinada aos concellos pequenos, que saben que poden contar todos os anos con elas en materia de igualdade. E fálolles das axudas aos concellos de menos de 20.000 habitantes para o fomento da igualdade tras o reparto de 260.000 euros en axudas. Beneficianse en total 50 concellos que vamos a detallar na nota de prensa, pero con estes recursos van poder elaborar os plans de igualdade, mellorar a atención integral que prestan ás vítimas de violencia machista e ás súas fillas e fillos, axudar ás mulleres vulnerables, mellorar a súa formación e orientación ou apoiar espazos e actividades que permitan a conciliación das familias. E, ademais das axudas aos concellos, quero lembrar que este ano tamén dedicamos 240.000 euros para entidades sociais da provincia para impulsar a igualdade. En total, $500.000 de euros. Un esforzo que avala o compromiso desta Casa, da Diputación de Pontevedra, deste Goberno, coa igualdade e a loita contra a violencia machista. E agora vamos a falar de proxectos que están a executarse ou se van a executar, que van a supoñer a transformación total do Centro Príncipe Felipe, porque hoxe acabamos de dar o visto bo na Xunta de Goberno á adxudicación das obras de reforma da súa instalación eléctrica por máis de 450.000 euros. En concreto, o que imos a facer é reformar o centro de transformación, o cadro xeral de baixa tensión e o grupo electróxeno da cidade infanto-xuvenil, co obxectivo de renovar instalacións e solucionar os defectos detectados. E como saben, fai unhas semanas, aquí dei conta, pois presentamos un ambicioso proxecto de mellora de eficiencia enerxética por un importe de 3,5 millóns de euros tamén ali en Príncipe Felipe. E iso sin contar o 1,4 millóns que vai a supoñer a reforma integral do pabillón. E logo que hai cuestións menores que moitas veces non informo, pero por comentar o detalle que aconteceu hoxe, que ten que ver co funcionamento de Centro Príncipe Felipe, un contrato que asinamos para o suministro de produtos de cociña, servizos e lavandería por case 100.000 euros. E esta obra, que supón unha importante actuación no que se refire á parte eléctrica do edificio, por forma parte dun paquete de medidas que estamos a levar a cabo, como dixen antes, para impulsar a maior transformación do Centro Príncipe Felipe.
o Centro Príncipe Felipe, que este ano cumplirá 50 anos, é un símbolo da política social da Diputación, e é tamén outra mostra da aposta que a Diputación ten pola cidade de Pontevedra para dotala de instalacións públicas de calidade, modernas, accesibles e sostibles. E a aposta, xa digo, que está facendo este goberno polo Centro Príncipe Felipe non ten precedentes. E antes de iniciar xa nos asuntos que teñen que ver ca Xunta de Goberno, vamos a falar da parte íntegra de plans e obras de servizos da Diputación nos concellos. E comenzamos polo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, porque aprobamos un novo paquete de achegas por 275.000 euros. Vila de Cruces recibirá preto de 107.000 para a construción dun muro no campo de fútbol de Camballón, e Gondomar recibirá preto de 170.000 para a mellora do polideportivo municipal. Como saben, o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas está dotado con 8 millóns, que, sumado aos dous anteriores, supón unha achega aos concellos de 20 millóns de euros para modernizar, mellorar ou realizar novas instalacións deportivas. E reparto do máis provincia, porque hoxe aprobamos 7 axudas por valor de 700.000 euros, do que se van a beneficiar 6 concellos. O Porriño recibe máis de 91.000 para 3 actividades para menores, maiores e familias en risco de exclusión. O Grove recibe 98.000 para actividades de Entroido ou Nadal, entre outras. Valga recibe máis de 110.000 para o ensanche e condicionamento da pista da Seixa. Catoira recibe outros máis de 110.000 euros para a recuperación do Camiño Real e a creación dunha senda peonil, que é un proxecto que xa ten unha financiación de medio millón de euros a través do plan extra da Diputación. Arbo, 2 actuacións se van a financiar. Unha de 64.000 euros para a ampliación da vía e rede de saneamento en Godón e 75.000 para a segunda fase das obras de ensanche e mellora do acceso no lugar de Pazos. En último lugar, de novo, Gondomar. Neste caso, 146.000 euros para a roza e reperfilado de camiños municipais. No marco do plan máis provincia, este reparto donde na anualidade 26-27 os concellos dispoñen de 85 millóns de euros. Nunca antes puderon os concellos, a Diputación nunca antes fixo un investimento tan elevado. E rematamos esta semana falando, por segunda vez, de investimento na cidade de Pontevedra, porque hoxe aprobamos o convenio co Concello para executar as obras da vía de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro, mellorando a accesibilidade no treito entre Manuel de Palacio e a Ponte de Ferrocarril ao Porto de Marín. Un proxecto que está dotado con máis de 2,4 millóns de euros. O proxecto está financiado dentro do marco do convenio que temos ca cidade de Pontevedra e a Diputación aquí achega preto de 600.000 euros, mentres que o Concello asume os 1,8 restantes. Esta vía de conexión vai a ter 2 carrís de dobre sentido de circulación, verá rúas de 3 metros de ancho, glorietas nas interseccións de Rosalía de Castro e a Avenida de Marín, unha zona de aparcamento na marxe dereita e completarase coa humanización da Rúa Simón Bolívar e a creación de 2 zonas de coexistencia na contorna do Colexio Juan Sebastián Elcano e Praza do Mollabao. Ollo, porque isto trátase dunha obra complementaria á reforma integral da Rúa Rosalía de Castro, que, saben, se financia íntegramente pola Diputación cunha achega de 1,3 millóns de euros. Unha actuación máis que se suma aos máis de 30 millóns de euros que a Diputación está a investir nesta cidade. Poderíamos falar moito de números, pero aquí o que falan son os feitos. En unha semana, 2 actuacións que mobilizan aos pontevedreses 4 millóns de euros. E rematamos co asunto que vamos a tratar no pleno. Non todos, senón os que considero que poden ser máis importantes. Vamos a aprobar unha modificación de crédito máis de 6,5 millóns de euros para dotar de recursos ao espazo DEPO, que é para apoiar aqueles concellos que recibiron fondos europeos, os denominados EDIL. Os concellos teñen que facer unha aportación do 40%, e dese 40%,
a metade, o 20%, vai no realizar a Diputación. 6,5 millóns de entrada, porque isto supón 20 millóns de euros en total, o que hai que realizar en varias anualidades. Aprobaremos tamén a segunda prórroga do Acordo Marco de Conservación de Filmes para seguir garantindo a seguridade vial e mellorando a rede de estradas provinciais, que sabedes que está composta de máis de 1.600 kilómetros, e aprobamos definitivamente os proxectos de mellora da mobilidade peonil e seguridade viaria na estrada provincial 5201 en Arbo e na P0601 en Poio. No apartado de mocións, debateremos tres. Dúas do Grupo Socialista, unha na que reclama mellora na P7206 en Forcarei e outra na que pide un plan de cunetas nas estradas provinciais e outra moción que será do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno Central a que remate todas as obras e actuacións pendentes que ten aquí na cidade de Pontevedra. E pola miña banda era o que tiña a ben trasladarlles e non sei se hai algunha pregunta ou cuestión a aclarar. Ben, pois non habendo, quedamos emplazados ao pleno os que veñades. Moitas grazas. Bo día.